que precisamente vas a escoller, pois, tes frío aí, pois tes unha boa cociña de leña detrás. Nada mal, elexín, que falaba Raquel Atanes desa vaga de frío polar que vai a vir e nós xa estamos cos termómetros vixiando a baixada das temperaturas. Fixadevos que estamos a 25 de novembro e xa costa subir dos 15 graus en interiores. Por iso a todos nos acorda ese calorciño que daban as cociñas de leña dos nosos avós. Pero non pensedes que son cousa do pasado, porque para nada medra cada ano a demanda deste tipo de cociñas de ferro que tanto se levaban antes e que tanto gustaban. Por qué? Porque son moi prácticas, porque permiten por un lado cociñar e polo outro, José Manuel, cantarnos un pouquiño, e como a este calor non o dan as outras. Boas tardes, eso está clarísimo, no? Falamos da leña, xa sabedes que hai un dito galego que di que a leña pode quentar hasta 3 veces, cando a vas recoller, cando a picas e cando xa disfrutas na túa cociña de leña, no lugar que aí é onde realmente a podes ver. Pero si, aquí vamos a falar hoxe de tradición, vamos a falar de economía e sobre todo de que a evolución, porque as cociñas evolucionaron moito. Quería enseñar eu que cando cheguei aquí, claro, eu tiña a cociña de leña de miña aboa e non sei como son as de agora, as de ferro, pero fixadevos que teñen a vitro, sí, pero debaixo, sorpresa. Antigamente as cociñas que se vendían, xa falamos de fai tempo, eran cociñas abertas de ferro. Hoxe en día, fai uns anos chegou a chegada da vitrocerámica, foi un cambio radical, que permitiu unha limpeza máis fácil e unha posibilidade de cociñar de dous modos, dunha forma rápida ou a tradicional, o caldiño feito horas e horas, que eso xa sabemos os galegos o que é, como está. E a evolución dos tiros tamén, que todos recordamos a chimenea das avós, co tiro na parede. Deberíamos falar, porque imos dicilo esta tarde, que pasa cos tiros eses que estaban nas paredes. E por suposto viñemos a porque aquí na comarca da Costa da Morte estas cociñas teñen éxito. Efectivamente, nós seguimos ca tradición, de feito o mercado nestes últimos 2 anos comenzou a crecer outra vez, hasta un 10% según os últimos estudios, e o mercado da leña vai acorde con elo. Xa te digo, tanto a nivel particular nas viviendas como incluso na gastronomía que vamos a chamar xa sempre hubo nas tascas, tabernas, restaurantes, a cociña sempre estuvo, pero ahora está chegando a un nivel que chegamos a unha gastronomía xa de autor, que as cociñas de leña consíguese ese afumado, ese sabor diferente. Pois esta tarde imos falar das cociñas de leña, a ver se José Manuel de tanto falar delas me entra o calor, empezo a suar un pouquiño, porque xa vos decimos, non caen no esquecemento, cada ano medra máis a demanda. En Galicia segue habendo moita cultura da cociña de leña, desa dos nosos avós, que dá ese calorciño tan especial, que eu xa estou empezando a ter tamén, debe ser de estar aquí ao lado que... Moi ben, pois moitísimas grazas, Alba. Desde logo, o noso público así confirmaba que moitos tiñan a opción da leña para quentar a casa.